Son diversas as deficiencias que ten o Colexio Torreilla. Hoxe o alcalde insular visitou as instalacións xunto co deputado socialista no Parlamento Galego, Julio Torrado. Ambos denunciaron a falta de investimento por parte da Xunta nestas instalacións. Si Alfonso Rueda vai a Madrid pedindo igualdade entre comunidades autónomas, eu pido igualdade entre concellos. O que non pode ser é que se gasten e que xa non hai máis donde gastar en outros concellos, e neste non se invirta un duro. A última inversión da Xunta de Galicia foi no 2009 na Xunta do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Lamentan o agravio comparativo con outros centros da zona, citando a concellos gobernados polo PP como Sanxenxo ou Vilanova. Que a Xunta de Galicia teña invertido noutros centros máis diñeiro en cambiar bombillas que o que teña invertido aquí en 15 anos para arranxar o conxunto do edificio é absolutamente inaceptable. E nós o que estamos denunciando é a discriminación absoluta que a Xunta de Galicia e a deixadez que fai das súas funcións. O alcalde cifra en $500,000 de investimento preciso neste colexio para equiparalo a outros da contorna. En concreto, Luis Arosa denuncia o lamentable estado de varios aseos do colexio, a falta de accesibilidade en algúns dos pabillóns ou incluso a presenza de amianto nalgunhas das cubertas. Ahora mesmo estamos no pabillón de Quinto, onde se pode comprobar que non hai accesibilidade ninguna, e máis, hubo que cambiar aulas, alumnos para outros pabillóns porque este non ten accesibilidade. Temos os cuartos de baño, os baños dos inicios deste edificio, que ten máis de 50 anos. No pabillón de enfrente, que é no de dirección, os problemas de humidade son continuos. Ten o tellado de amianto. Unhas eivas que o Partido Socialista tentou subsanar a través dunha emenda aos orzamentos da Xunta para 2024. Pedimos que se incluíran nos orzamentos unha partida cercana a ese €500,000 que estimaba o alcalde para arranxar as deficiencias do centro, e tampouco foi aprobada e foi desbotada cos votos do Partido Popular. E, por tanto, reivindicamos a mellora dos servicios públicos en xeral, a atención aos concellos. Non pode ser que este todo recaendo na mans dos concellos. Porque coinciden Torrado e Arosa, os concellos están asumindo máis das súas competencias ante o desleixo da Xunta. Lembran que a administración local só debería investir en centros educativos para pequenas intervencións ou tarefas de mantemento, non para a renovación de tellados ou cuartos de baño.